As empresas prefiren os titulados de FP fronte aos universitarios. Case o 50% das novas ofertas de traballo son para os estudiantes de formación profesional fronte ao 21% que busca titulados nas universidades. En Galicia, as matriculacións na FP non deixan de medrar. Neste curso, os alumnos chegan a 71.200. No caso dos que cursan a FP dual, a inserción no mercado de traballo é do 100%. Un modelo formativo que ofrece ao alumnado unha ampla variedade de ciclos formativos cunha gran empregabilidade. Son as bases do éxito da formación profesional en Galicia que está servindo de modelo noutras comunidades. Noso centro desde fai 4 ou 5 anos casi doblamos a matrícula que tiñamos desde entonces. É unha situación que se estende a todas as provincias e a todos os ciclos. É o caso da formación profesional de alta especialización, unha modalidade exclusiva de Galicia. Se fai unha formación, unha oferta formativa, unha formación moi a carta, unha formación ad hoc ás necesidades do tecido productivo galego, na que hai un incremento do 30% respecto ao curso anterior de matrícula. Iniciativas que comezaron nos centros galegos como a introdución do inglés, os dobres ciclos ou o ensino modular esténdense agora por toda España. Este curso o alumnado pode optar a un novo tipo de formación acelerada. Nós temos aquí unha formación de instalación de placas fotovoltaicas que, pues en 6 meses o alumnado empeza ahora en setembro, remata en febreiro, xa está capacitado para ir ao mercado laboral. O resultado é unha formación adaptada ás demandas da empresa que facilita o acceso ao mercado de traballo.